Ainda seguimos sin escoitar realmente a condena específica e non abstracta do que pasou onte en Cangas. Actos violentos contra os cargos públicos do BNG. Onte, sí, instigados por vostedes mesmos. Instigados por vostedes mesmos. Tal cual. Está aquí, no xornal de hoxe. Había unha llamada a concentrarse a través de redes sociais e tamén lo hacía o PP, moi opositor a esta subida da basura, que estivo durante todo o día con un coche con megafonía. Apoyo a la concentración por la subida de la basura. Nos vemos en el ayuntamiento. En medio, alguna de las sedes del PP salió por la ventana del consistorio a jalear a los concentrados en su protesta contra a subida da basura, que non paraban de gritar. Isto está no xornal. E aínda non condenaron os actos vandálicos de onte en Cangas. Sí, o digo porque vostedes, é dicir, son uns auténticos enganadores, van ali a votar en contra. Os concellos están abocados a ter que subir precisamente o lixo por culpa do taxazo que vostedes puxeron en Sogama. Sí, en Sogama, por culpa do taxazo de Sogama. Porque pasa que vostedes teñen que facer un pouco de autocrítica e non ser tan rebaño e non creerse os argumentarios do Partido Popular. Vostedes lle poñen a culpa a lei precisamente que se fixo en Madrid, non? Sí, de residuos solos contaminados. Pero quen aprobou precisamente na Unión Europea a directiva que modifica sobre residuos no ano o 30 de maio de 2018 no Parlamento Europeo? Quen aprobou que foi pola casa se tuvo que traspoñer a lei? O Partido Popular, maioría absoluta en Europa, o comisario Arias Cañete, e no Consello estaba Mariano Rajoy que non lle fixeran a moción de censura. Vostedes foron os que aprobaron a subida do lixo en Europa e na Xunta de Galiza. E os concellos están abocados, porque non les queda máis remedio, ten que rematar, ter que aprobalo, porque así o di a Lei de Facendas Locais, porque as taxas teñen que cubrir os custes directos e indirectos. Entonces, veciños e veciñas do Morrazo, os culpables da subida do lixo son os señores do Partido Popular, por votar en Europa e por votar na Xunta e por aumentar o canon de Sogama.